palabra puede ser mi gran noche. Miro, faime moitas, pregúntame como é, de que color, como non lle digo nada, dixe, non, ese vestido é sorpresa. Nin color, nin como é, solo che digo que é largo, nada máis. Vou estar ali esperando por ela cando me entrar, pues, se agora é guapa, agora vai vir radiante. A ver, os acompañantes que Conchi xa está vestida, está guapa. ¡Qué guapa! Que guapa! ¡Qué guapa! Hola! Guapa, ¿Te gusta? ¿Me das un besito? A ver, da un besito a la abuela. Ah, sí, guapo. Ai, o neto pa Conche, eu creo que é o máis. Ui, o meu neto Cibrán así que me mirou e dixo, ai, que guapa, abuela. ¿Te gusta como estoy? ¿Sí? Ilumínanse os ollos cada vez que mira o neto. Cibrán viu comigo desde o primeiro día, como viu a nai, viu el tamén. Entonces, como vai ser o que vai levar as alianzas, así vai se familiarizando un pouquinho. You are so beautiful to me. Os outros vestidos que probou eran moi serios. Para ela, que é así super alegre, quizáis mellor un pouquiño de color. Mirei a miña nai estupenda, alegre, cun sorriso de orella a orella, que había moito tempo que non miraba, bueno, reluciente. Ela o pase moi ben, que sea moi feliz no seu día, nada, que o disfrute, que o merece. Fixolle ilusión que a irmán fora, antes de marchar para Suiza, pois fora a mirar o vestido. Quedalle moi ben, é moi bonito. Sí, parece moi elegante. Unha cousa fora de serie. O único que lle vou dicir é que o disfrute, que creo que o está xa disfrutando, que ten un gran compañero ao seu lado. Por supuesto que sí. E despois do resto, pois, nada máis. Que sea feliz e... Gracias. E nada máis.